cando ten ou unha cando ten un problema de saúde ou como moito a traballar. E desgraciadamente este non só non é que se non se vai a disfrutar, senón que se padece da situación na que está. Primeiro quero dicir que vostede non tiña nada que dicir de iniciativa, porque nin se referiu a ela, nin tan sequera explicou a súa emenda. Co cual entendo que non sei se a mantén ou non, pero entendo que non ten nada que dicir de que as persoas estén obligadas a pagar por estar enfermas ou a xente pagar por ir a traballar. Me parece... Xa non me vou a referir máis ao aparcadoiro, porque eu creo que din bastante sobradas explicacións na miña intervención, primeiro, de por que as persoas non teñen que pagar por ir a traballar, nin de por que as persoas non teñen que pagar por estar enfermas, por aparcar e ir un servicio que debera ser 100% público. Non vou a explicar, porque xa fixen tamén, que penso dos bonos e que ao final os imos pagar todos, que penso da contía deses bonos ou que penso desas... paupérrimas prazas que se ofreceron a plantilla fixa. Vostede non fixo nin referencia ao persoal eventual, non lle interesa nada deso, porque seguiu única e exclusivamente con ese noxento xogo demagóxico. Eu de verdade xa non sei que dicir, de verdade que xa non podo, non son nin lamentar escoitalo, senón me pregunto como poden ter tan pouquísima sensibilidade e tan pouquísima falla de vergoña. A min se me esgotan as palabras, porque evidentemente non imos estar de acordo no modelo de planificación sanitaria, xa o sabemos, e eu vou a seguir defendendo un hospital público e vostedes van seguir defendendo un modelo PFI que é privado, aínda que non lle guste escoitalo. Pero que xa non estamos entrando nin iso. Como vostede, xa sei que yo prepararon e que non tivo máis remedio que defendelo, pero eso non é a miña culpa. Como vostede pode... intentar normalizar o desastre, falar de problemas que surcen nos traslados. De verdade, hai que ser moi cínico. E eu digo de todo corazón, isto non é unha intervención de a miña, o que eu penso sobre a planificación sanitaria. É que están pasando cousas moi graves no hospital. De verdade, aínda que vostede siga defendendo a sanidade privada, me da igual, é o seu modelo. Pero non se pode facer un traslado a un hospital que ten tantísimos problemas estruturais. Que vostedes saben perfectamente que unha vez que se desmantelen os outros hospitais, porque evidentemente se vaciarán unha vez que non teñan uso, ten moi difícil solución. E se vostedes non van a resolver iso, yo van a deixar o goberno que veña. E cando empecen a haber problemas moi graves nese hospital, esperemos que non teñamos que lamentar ningún problema grave con ninguna persoa. Non sei como se vai a solventar iso. Que hai que facer realmente, habería que pecharlo e facer obras, independentemente de que non o rescaten, que eu vou a seguir defendendo. Pero a situación é gravísima. Me parece mentira, remato xa, que sigan mantendo esa posición, facendo oídos sordos ante a realidade. Gracias, señora Solla. Señora Prado. Bueno,